Preto de 40 empresas adheríronse xa á nova plataforma de promoción que está a desenvolver o Concello de Porto do Son. Neste espazo virtual atoparán o soporte necesario para adaptarse ao novo modelo de consumo provocado pola crise sanitaria. É que o incremento do comercio online obriga as empresas a artellar novas fórmulas de relación cos clientes. A situación actual de crise provocada polo COVID-19 obliga pois a que as persoas xa non acudan con tanta frecuencia ni con tanta intensidade a estes establecementos e que estes establecementos teñan que sacar os seus produtos e os seus servicios. Ademais, obrigou a retomar esa forma de consumo online ou a través de teléfono ou de correo electrónico e nos pareceu interesante adaptar o tecido empresarial de Porto do Son a estas novas formas de consumo. Aínda que este espazo web nace motivado polas circunstancias excepcionais do estado de alarma, ten vocación de futuro. Unha vez superada a crise, servirá como escaparate virtual do tecido empresarial sonense a través do deseño de campañas promocionais ou mesmo dun sistema unificado de reparto. Estamos nunha primeira fase que é de captación de empresas. En este momento temos un total de 37 empresas adheridas xa, as que lle estamos dando cabidas na páxina web que se vai a distribuir por seccións e por tipo de establecemento. E, bueno, a medida que se vayan incorporando todas as empresas interesadas e que xa teñamos superada esta primeira fase de incorporación, poremos en marcha outras medidas, entre as que se contemplan, como decía, campañas de promoción que incentiven o consumo de confianza, o consumo no ámbito local. Faremos tamén campañas de formación, porque nos parece interesante que todo o tecido empresarial de Porto do Son se familiarice co uso destas plataformas para o comercio, marketing digital, e tamén, sobre todo, que estamos a establecer outras medidas que faciliten de algunha maneira o comercio online, tanto a nivel promoción dos produtos a través desta plataforma, como se está a estudiar tamén a posibilidade de establecer un sistema de reparto, unha plataforma de reparto unificada para aquelas empresas que non dispoñen de servicio de reparto a domicilio que podan facer deste uso. As empresas interesadas en unirse aínda están a tempo de facelo, tan só teñen que cumprimentar o formulario dispoñible na web municipal. A través deste pequeno formulario, a empresa pode ofrecer toda a información que quere que sexa incluída en esta plataforma web, a súa ubicación, a forma de contacto, se dispón xa dun catálogo de produtos para a venta online, se dispón, por exemplo, de perfiles en redes sociais e calquera outra información que considere interese.